amigos, vou a saludar as aves. Pois saúda esa moza, ai de noite ou de mañá, pois saudas as aves, ai eu saludo a Izai. Pois saluda a Izai, vamos xa a 1000 por hora, como saca fotografías, vou saudar a profesora. Que ese chicho que la ten, ai parece unha fonte. Ahora que saludamos, que cantamos nos un verso, un saúdo para mí, outro para o insecto. Muchas tocas a balea, pero non vos dixen antes. As cuchas tocas a balea, pero non vos dixen antes. Que a pandeireta toca neste caso un elefante. Si me dices o amigo, eu xa che digo xo. Prefiero ser rinoceronte que parecerme a Feixóo. Facedes como os cabalos, andades os dous a trote. Facedes como os cabalos, andades os dous a trote. E ese ánimo feitoso des un par de cachalotes. Pero sigue el camino, si no sea a comida solo que no será un libro. Ahora que se dedica, no fácil y recorte, pasamos los juegos sur, pasamos por norte. Esto no nos ten ningún pase, y agora moita atención, vai a comenzar a clase. Cando chegue o antroido, que vos parece esa? Entroido. Cando chegue o antroido. Os profes poden colaborar tamén, as profes tamén si queren. Ahora sí que temos que meter a palabra máscara. A ver, que decimos? Cando chegue o antroido. Poñémonos unha máscara. Carlota é unha nena que se lle chama Carlota. Porque se lle puxo pelota, se lle puxo pelota. El quería ir unha rima. Antes da rima, que nos diga? Carlota